No ano 26 adicaremos 670 millóns de euros ás entidades locais, case 30 millóns de euros máis que o ano pasado. Temos aquí, en primeiro lugar, a evolución do FCL, que supón tamén un forte esforzo o maior tamén dos orzamentos autonómicos no financiamento de concellos e entidades locais. Reforzamos o Fondo de Cooperación Local, o Fondo Incondicionado, que vai directamente ás arcas municipais, no financiamento dos concellos e entidades locais en case 20 millóns de euros máis, o que supón preto dun 12%. Un 12% de incremento dentro dun 2% de incremento xeral do orzamento autonómico. En comparación á dotación deste exercicio 2025. É prácticamente un incremento do 20% nos 2 primeiros anos da legislatura. Se sumamos o incremento deste ano do anterior, suma os recursos asignados ao financiamento incondicionado dos concellos preto dun 20%. En este ano experimenta un importante incremento a provincia de Ourense, que case chega aos 5.700 euros por habitante, unha cifra case 500 euros por habitante superior á do ano pasado. Tamén está Lugo con 5.754 euros por habitante e logo están as provincias atlánticas, Coruña, que neste caso baixa, respecto ao ano pasado, para quedarse nos 4.873 euros por habitante e Pontevedra con 4.308 euros por habitante.